Pois estamos a facer aquí carbón de uz, de brezo, que se chama en castellano. Nos aquí chamamos de uz, de torgos. Temos os torgos arrancaos e estámolo facendo pa traballar na forxa, que é o meu oficio. Fago este carbón porque é moito mellor que o carbón mineral, que o carbón de mina, porque non produce gases e é un calor moi intenso que dá pa certos traballos. Non o uso pa todo porque é moi costoso elaboralo, pero pa soldar a fuego, pa caldear, pa templar algunha peza de algún aceiro en especial. Pois mira, o proceso para facer este carbón é traballoso, pero é sencillo. Hai que ir ao monte e rozar as uces, rozarlle a rama. De así que están rozadas con un picachón, levantalas e arrancalas. E cando tes unha serie delas, como hai aí xa, fais un burato, plántase con leña menuda, e despois vas botando para ali os cepos, os torgos, que se vayan queimando e vigilando de que non se pase, calcando, e despois cubrímolos con terrós, e con terra ou con cisco da fragua, tamén tapámolo para que non respire. Despois deixámolo sobre unha hora ou así, que lle chamamos que recoce, e xa o sacamos. Sacámolo para fora e xa está, estaría listo. Con este carbón de uz non hai igual. Empleo un 20%. Do un 80% de mineral e un 20% diste para certos traballos que fago. Sería mellor ter solo diste, pero claro, como é tan costoso facelo, e ainda se gasta ben carbón, non podes. Era o carbón que había nas fraguas todas, por o menos aquí na provincia de Ourense, porque non viño de mina o mineral, e había moita xente nos pueblos, nas aldeas, que se dedicaba a facelo. Facíano por ferreiros e antiguamente facíanos por churreros, para modistas, para as planchas dos sastres e para iso todo, e levábanos a vender ás feiras. Pero claro, despois, desde que se foi acabando esta xente, que era que o facía, pois quedouse sin haber carbón deste. Incluso por aquí, neste monte noso, que todo é o que predomina é brezo, uz, que non lle chamamos aquí, uz, ainda existen os buratos antiguos da xente que o facía de día e de noite, facendo carbón para levar para Ourense, para vender. Unha das cousas das que utilizo este carbón é para caldear. Caldear chamámoslle cando unimos o aceiro e o mezclamos co ferro. Mezclámolo de forma que pegámolo a fuego con este carbón e axudándonos de un pouco de barro que non nos deixa queimar a ferramenta. Despois vamos repartindo o que é o aceiro hacia o corte e o que é o ferro queda atrás, na cota. Entón, esa ferramenta permítelle ser flexible e non partir. Entón, eu fago raseiros, que precisamente un raseiro é unha cuchilla con dous mangos para pelar madeira, que originalmente era do oficio de cesteiro, para facer as vergas, para facer os cestos. E, bueno, ainda mo pide algunha xente, o raseiro, porque é unha ferramenta útil para xente que está empezando a cursos de cestería e de tal, e ainda os fago a moda vella, caldeaos. Entón, empleo carbón este. Home, pareceme que é unha cousa que todo o mundo que non o conozca lle gustará velo e dalo a conocer. A min agrádame enseñarlle como facemos á xente sin ningún problema. Por o menos que o sepa que existe, pouca xente se pode dedicar a isto, porque isto é un oficio moi duro tamén. Temos que traballar moitas horas, non é unha fábrica que estampe cuchillos aí por unha cinta mecánica, é todo feito a mão. Todo é feito a mão, como xa o vistes da outra vez. Ai, gustoulle moito a xente, o vídeo a xente encantoulle, porque claro, conócete a xente, dir moitos anos ás feiras, pero claro, realmente vete na feira, non te ve o artículo que chega á feira, o proceso que ten para poder chegar ali. Entón, bueno, moita xente, moitísima xente. Carlos, mira que ben saliches, xa te vin 4 veces, ou 5, e a xente gustalle, hombre. Claro, por suposto que me gusta, a min gustame que lle guste a xente, se non lle gustara, non me gustaría.